Navia de Suarna celebra este domingo día 7 a tradicional Festa da Androlla. Unha cita imprescindible ao chegar ao Entroido. É unha das festas das máis antiguas e tamén creo que moi consolidada en este tipo de produto, aunque non é só a Androlla o que se expón ese día, o domingo, día 7, hai produtos derivados do porco de todos, desde chorizos, androlla, touciños, de todo tipo de produtos. A Praza da Vila acollerá un ano máis os produtores deste embutido típico dos Ancares. Facémola con costela de cocho, coiros e está adobada con sal, pimentón e allo, embutido nunha tripa natural do intestino grosso do cocho, e despois afomámola como se fixo toda a vida con leña de carballo. A festa de exaltación da Androlla cumpre 26 anos dinamizando a economía do municipio coa chega do Concello e da Deputación. Nos parece importante porque dinamiza o sector primario e os povos estes do rural que tan deprimidos están neste tempo. É unha festa que xunta máis de 2.000 personas e que comercializa máis de 4.000 kilos en produtos cárnicos. A apertura dos postos terá lugar ás 10:30 da mañá e a partir da 1 haberá degustación gratuita das androllas. Espero que, a xente gustalle moito e espero que se anima a xente a vir a Navia e a conocer e a probar a androlla e a parte de conocer un pueblo tan bonito como temos que a Navia de Suarna e poden pasar un día moi agradable. O xantar popular será ás 3 da tarde e a partir das 6 actuará un grupo de gaiteiros para clausurar a festa.